ponte tapas despois. Yo voy porque me llama la atención así, son bastante chulos algunos y algunos te dejan incluso pensando y todo. A mí es que me llama la atención también que haya así de otros países y todo. No sé, para ver cómo ven las demás las cosas. Además aquí en Bueu pues llama bastante la atención. Sí, me dejan reflexiones, o sea, incluso algunos no los llego a entender y aún un tiempo más tarde digo, ah, vale, sí, ya lo entiendo. O sea, buah, se deja súper pensando. Eso es lo primero que hacemos siempre que acaba el corto. Me giro, Sara, yo no entiendo nada. Non, en xeral ben. O único que a mellor este ano hai moito drama en comparación con outros anos, que había mellor máis comedia e tal. A verdad que está moi ben o festival, suelo vir todos os anos, porque é unha cousa entretida e fai ben pouco. Os días de 10 a 12 e que nos parecen interesantísimas. A veces demasiado drama, pero bueno, é la vida misma, pero moi bien, moi bien. A alemana, que Alice Virgut foi a mellor. Porque, non sei, foi entretida e me gusta o alemán. Da guerra, outra da soidade ao sair do cárcere. Bueno, logo había un de a guerra en Sarajevo que da inocencia da nena e a realidade que en realidade era bastante cruda, a verdade. Estaba en un poblado aí, estaba na neve e unha nena levaban a súa nai a non sei onde e a nena un día despois da así pola cama, tiña que ter 3 anos ou así, salía o chan e empezaba a chorar e eu nesa parte emocionei moito. Pone el título del corto, aquí pone de dónde proceden, aquí cuánto dura el tipo y aquí pones la votación. 1 es, como pone aquí, malo, 2 regular, 3 boa, 4 moi boa e 5 excelente.
Nai, non esteas triste. Sinto, Nai. O barco afundiuse e non puiden chegar ali nin pagar as débedas da viaxe. Nai, non esteas triste porque non puidesen atopar o meu corpo. Para que ia servirche xa, senón para ter que pagar o transporte, o funeral, o enterro. Sinto moito, Nai. Sinto moito esa guerra que se nos botou enriba e me obrigou a marchar. Como aos outros. Aínda que os meus soños non eran tan grandes como os seus. Como ti ben sabes, só soñaba con poder pagar a caixa de menciñas para o teu colon, con ter o necesario para arranxarche os dentes. Os meus son agora verdes. A cor do musgo apegado a eles. A pesar diso, son aínda máis bonitos que os dentes do ditador. Sinto, Nai. Sinto construirche unha casa a base de ilusións. Unha casiña de madeira, como as que víamos nas películas. Unha humilde casiña para escapar das bombas de barril. Lonxe do sectarismo, das lealdades étnicas e dos rumores dos nosos veciños. Sinto, irmán. Sinto non poder enviarche os 50 euros que che prometín a principio de cada mes para que puideses pasalo ben antes de graduarte. Sinto, irmá. Sinto non poder enviarche un novo teléfono móvil con wifi como das máis acomodadas das túas amigas. Sinto, fermosa casa soñada. Nunca vou poder colgar o meu abrigo detrás da túa porta. Sinto, queridos mergulladores, e todos os que vos esforzades nos labores de procura e rescate, porque non coñezo o nome do mar no que me afoguei. Fica tranquilo, Departamento de Inmigración, porque non vou constituir ningunha carga pesada para vos. Grazas, mar querido, por darnos a benvida sen necesidade de visado nin pasaporte. Grazas tamén a vos, peixes, que ides compartirme sen preguntar pola miña religión ou as miñas crenzas políticas. Grazas, canles de noticias, que informaredes da nova da nosa morte durante 5 minutos de cada hora ao longo de 2 días. E grazas a vos por chorar a nosa morte cando escoitedes as noticias. Lamento afogar.
Gústame, unha entrada moi elegante, como a mí me gusta. Boas noites a todos e a todas, benvidos á ceremonia de clausura do Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu deste ano 2015. Eu son César Aldea, por se algún non me coñece aínda, son un excelente actor galego que, sí, seguramente terán visto algunhas miñas grandes producións teatrais ou audiovisuais, como, por exemplo, as 7 últimas edicións deste FIC Bueu. Grazas. Esta noite serei... Aplaudan. Por favor. Grazas. Se en calquera intre de toda esta noite, desta cerimonia, lles entran ansias de aplaudir, por favor, non se coiban, a min gustame moito. Grazas. Ben, como lles dicía, esta noite serei o seu anfitrión, o entregado de galardóns, nalgún caso, e tamén o presentador da gala, procurando que esta se lles faga o máis amena e entretida posible. Espero poder conseguilo. E para este cometido conto coa axuda dun gran equipo que está no patio de butacas, está na sala de máquinas, pero tamén está sobre o escenario. Hoxe acompáñame ao piano, por segundo ano consecutivo, o programador e colaborador do festival, o ínclito, o maravilloso, o dos dedos vertixinosos, Severiano Casal de Rei. Garantizolles que ao longo da noite espallarase un pouco máis que agora, que, bueno, parece que non ten moitas ganas. Pero, ao longo da noite, espallarnos coas súas interpretacións ao longo de toda esta velada. Momentos que serán especialmente fermosos, sobre todo porque obrigatoriamente coincidirán co meu silencio. Ben, o que poden estar tranquilos é que este ano tampouco penso cantar. Non. Sei que hai algún decepcionado. Severiano, por exemplo, anima moito a cantar, pero que ele non me escoitou nunca, por iso se entende. Sería quen de intentalo, pero de intentalo a conseguilo hai un gran treito, non? Como diría un amigo meu, que bon cantante serías se tiveses voz. Ben, deixémonos de parvadas e imos co festival, imos coa gala. Agradecemos a presencia de todas e todos os asistentes a esta gala. Moitas grazas por acompañarnos esta noite e tamén durante toda a semana. Queremos dar un saúdo especialmente aos participantes presentes na gala, a maior parte deles chegados de outros países, aos que desexamos unha feliz noite e unha agradable estadía en Bueu. E como a todos os anos, toca agora falar en inglés. Good night and welcome to all winners from foreign countries to Bueu International Short Film Festival. Thank you very much for coming here and we hope you enjoy this night. Non estivo de todo mal, non? Fai pouco estive en Londres, ali, en London, sabes? Non falei moito inglés, pero veio as pintas que me soltaron un pouco a lingua, pero será por iso que... Bueno. Antes de comezar a gala en sí, os recordamos, os encargados, da produción do festival, non querían deixar de agradecer públicamente ao Concello de Bueu a aposta polo FIC Bueu e a súa total confianza neste equipo, un ano máis. Así como tamén agradecer o apoio de todas as entidades colaboradoras. Por último, recordarlles que a gala estáse a retransmitir en vídeo streaming e pódese seguir a través das redes sociais. En Twitter, por exemplo, coa etiqueta #GalaFicBueu15. Para comezar a gala, como saben sendo o costume, imos visualizar un pase de diapositivas para lembrar todas as curtas que participaron no festival. Estas aparecerán por orde de proxección. E comezamos por Ser e Voltar, de Xacio Baño. Alles wird gut, todo irá ben, de Patrick Volrath. Dínola, de Marian Kachvani. Starman, de José Marroch. The Baby, o Bebé, de Ali Asghari. Curricán, de Álvaro Gago. Die Kunst des Verlierens, o Arte de Perder, de David Voss. Aisa, de Clement Tehin-Lalaine. Père, Pai, de Loctiacourt.
Elena Asins, Génesis, de Álvaro Jiménez. 97% de Ben Brand. Unari, de Luisa Vilés. Komm und Spiel, Ben Sogar, de Daria Belova. James, de Claire Oakley. Listen, Escoita, de Hami Ramezan e Rukant Nyoni. The Chicken, a Galiña, de Una Gunjak. Olga, de Kaur Kok. Prends-moi, Lévame, de André Tarpin e Anaïs Barbeau-Lavalette. Nashorn im Galop, Rinoceronte o Galope, de Eric Schmidt. La Reina, de Manuel Abramovich. El Corredor, de José Luis Montesinos. Véndese, baixo prezo, pouco uso, de José Antonio Blanco. Pequeño bloque de cemento con pelo alborotado conteniendo el mar, de Jorge López Navarrete. Arta, Arte, de Adrián Sitaru. Whale Bailey, Oval das Baleas, de Gudmundur Arnar. The Bigger Picture, Panorama Seral, de Daisy Jacobs. E La Gran Invención, de Fernando Trías de Bes. Ala, agora xa se soltou, xa toda a noite así. Xa dicen que o mellor eran os seus sons e os meus silencios. Ben, e agora comezaremos de inmediato coa entrega de galardóns. Comezaremos pola entrega de 3 premios técnicos, para o que convido a subir ao escenario, cun forte aplauso, a membro do xurado, produtora, realizadora e guionista galega, Ana Diz. Por favor. Imos conceder primeiro o premio a mellor maquillaxe e perruquería. O xurado do Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu 2015 outorgou o premio a mellor maquillaxe á curtametraxe Starman.
Sí, parece ser que non hai ninguén que poida vir a recoller este premio porque as premiadas son estadounidenses e, polo tanto, non lles foi posible vir a recoller o premio. Non porque sexan estadounidenses, senón porque viven moi lonxe. Despois de todo, non os queremos tan mal aos estadounidenses. Polo que procedemos a ver un vídeo que nos enviou a premiada. My name is Renee Goodhue. I just want to give a very warm and heartfelt thank you to the Beer International Short Film Festival for giving me this award as Best Hair and Makeup Artist on the film Starman. This is totally unexpected and I feel very privileged to receiving this from you guys. Working with the director Hosama on this project was a great experience. He allowed me to be creative with these characters to help bring them to life. I'm certainly looking forward to working with him again in the future and creating more wonderful makeups for everyone. Once again, I just want to say thank you so much. Bye. E agora entregaremos o premio a Mellor Vestiario. O xurado do Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu 2015 otorgou o premio de Mellor Vestiario á curtametraxe Dinola. Buenas noches. Estamos muy contentos por el premio. Katie Galandadze no ha podido venir porque está trabajando en una película. Gracias. E entregamos agora o premio a, Mellor Dirección Artística. O xurado do Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu 2015 otorgou o premio de Mellor Dirección de Arte á curtametraxe Nashorn in Gallop. Nada más que el premio no era para mí, porque no era mi trabajo, pero muchísimas gracias de todo el equipaje y del equipo. Y gracias, gracias también para invitarnos, porque como dicen que son muy bonitos las tierras gallegas, puedo decir que sí, tiene razón, ¿eh? Gracias. Moitas grazas tamén a Ana. E agora continuamos coa entrega de 3 novos premios. Imos rapidiño, para que a cousa se faga un pouco máis lixeira. E para que se entreguen estes 3 novos premios, imos pedir que suba ao escenario, con forte aplauso, por suposto, ao tamén membro do xurado, veterano do audiovisual galego, que ten traballado tanto na realización de películas como as de Chano Piñeiro, como no Festival de Cine de Ourense ou na Xencia Galega do Audiovisual, Anxo Santomil. Un aplauso. E faremos agora entrega do premio a Mellor Música. Anxo? Hola, moi boas noites a todos. O xurado do Festival Internacional de Cortometraxes de Bueu 2015
otorgou o premio a mellor música a curtametraxe Nashorn in Gallop. No, pero tenemos un vídeo. Pues ya lo ha dicho ella, que tenemos un vídeo, lo ha dicho en perfecto castellano, muy bien. Bonjour, c'est David. I just want to say thank you for the Best Music Award for Nashorn im Galopp. I was very pleased. I'm just here with my band in the south of France. Best wishes. Thank you a lot. See you next time. Pasamos agora ao premio a mellor son. O xurado do Festival Internacional de Curtametraxe de UEU 2015 otorgou o premio a mellor son a curtametraxe The Chicken. Hola. No habla español, sorry. I've got a translator, and I just want to say a few words. So just a big thank you to the festival for the opportunity to join you here tonight and to receive. It's a great honor and a pleasure to receive this award for sound. Me gustaría dar las gracias a la organización del festival por la oportunidad de unirme aquí esta noche con vosotros. Es un gran honor recibir este premio. The film is very close to this moment. I saw the edit and Una, the director, approached me to work on it. I knew this was going to be something very special. Esta película es muy especial y cercana a mí de corazón. Desde el primer momento que vi la edición y Una, que es la directora, me ofreció trabajar en ella, supe que iba a ser algo realmente especial. I love working on films that don't rely on dialogue to tell the story. And in this film, there are a lot of sequences where the audience is really allowed just to watch and observe as the relationship between the little girl and the chicken develops. Me encanta trabajar en películas que no dependen tan solo del diálogo para contar la historia. Además, hay muchas secuencias que permiten al espectador no solo simplemente observar, sino también apreciar del mismo modo en que la niña y la gallina desarrollan su relación. This allowed us to have some very, very quiet moments in the soundtrack where perhaps all you hear is a breath or the chicken feet tapping the bathroom sink. Este hecho nos permite disfrutar de algunos momentos realmente tranquilos, acompañados de una banda sonora en donde lo único que en realidad se escucha es la respiración o la pata de la gallina tocando delicadamente el lavabo. We wanted the audience to really invest into these moments and connect emotionally to the character of the little girl so that the loud and shocking moments, the explosions and so on, become even stronger. Queríamos que el público realmente apreciara estos momentos y conectara emocionalmente con el personaje de la niña pequeña, para que durante las secuencias más importantes, pues estas se convirtieran todavía más fuertes. I want to thank our director Una for her vision and determination to make this the film she wanted to hear, and also to get it seen by so many people around the world. Quiero agradecer a nuestra directora Una por su visión de determinación a la hora de hacer esta película de la manera en la que ella quería, y también por conseguir que esta película sea vista por mucha gente alrededor de todo el mundo. And also I want to thank my colleague Sebastian, the other sound designer who's not here tonight, and his team in Berlin, and a good friend of mine, Nikola Medic, who contributed some sounds in London. Thank you very much.
También quiero dar las gracias a mi colega Sebastián, que no pudo estar aquí, está ahora mismo con su equipo en Berlín, y también a un amigo especial, Nicola Medi, que nos ayudó con algunos efectos de sonido. Thank you. E pasamos agora ao premio a mellor montaxe. O Xurado Festival Internacional de Cortometraxe de Bueu 2015 otorgou o premio da mellor montaxe a cortometraxe Nashorn in Gallop. Como no hablo muy bien en público, he preguntado a todos a grabar un vídeo que van a ver ahora porque se lo hace más fácil para mí. Despedimos tamén a Anso cun aplauso. E agora facemos un pequeno interludio e procederemos á entrega do premio a mellor curtametraxe galega. Momento especial, xa que este ano o festival dedicou por primeira vez unha sección propia para as curtas galegas, podendo así mostrar máis traballos da nosa terra. Recordamos tamén que a contía deste premio é unha doación da Fundación Novas, sponsor do festival dende a súa primeira edición. E para a entrega deste galardón, convido a subir ao escenario, cun forte aplauso novamente, ao director da Axencia Galega das Industrias Culturais, Jacobo Sutil Nesta. E o premio a mellor curta galega é para Unari. Qué nervios. Moitísimas gracias. En primeiro lugar ao festival, porque é un placer ter festivais como este en Galicia. En segundo lugar, por contar con Unari para participar nel, ao público. E, como sempre, a todo o equipo que fixo posible esta curta, que para min, sempre o digo, xa é máis que unha soa curtametraxe. En especial tamén a Morris, que é o 90% desta curta e portouse en todo, como persoa e como actor increíble. E, por último, Martín, felicidades, que é o teu cumple. Moitas grazas a Jacobo novamente. E agora, sen solución de continuidade, xa pasamos rapidamente ao terceiro bloque de premios técnicos, polo que para a entrega dos dous seguintes subirá ao escenario a coordinadora do festival, Cristina San Martín. Un forte aplauso, por favor.
noites a todos. Bueno, non me vou enrollar moito, simplemente queremos decir dende o equipo, como ben sabedes, este é un festival pequeno que cada ano vai pois crecendo un pouquiño, está formado o equipo por un pouquiño xente, 8 persoas que intentamos facer o mellor posible, incluso algunhas de nós non somos profesionais do medio audiovisual, pero bueno, intentamos compensalo traballando con ilusión ano a ano. Espero que disfrutastes este ano desta edición. Moitas grazas. Cristina vai entregar o premio a mellor actor. O premio para mellor actor vai para Nomen Handa pola curtametraxe Per. Neste caso volvo a falar eu porque intentámoslos de todas as maneiras, contactamos coa distribuidora en Francia, intentaron contactar coa xente da película en Túnez, pero non houbo maneira nin sequera de que nos enviaran un vídeo, así que quedámonos coas ganas. Tentaremos que chegue de todas as maneiras, seguiremos tentando. E agora presentamos o premio a mellor fotografía. Bueno, son cousas do directo. Non pasa nada. Sadze está muy agradecida al festival. Quería acudir a la gala, pero desafortunadamente está trabajando en una película y no ha podido. Gracias. Xa me vou do micro, solamente quería dicir en público que a verdade é que esta persoa merecese un forte aplauso porque colleu 3 avións dende Xeorxia ata Santiago para poder vir ao Figueu. Claro, son cousas que pasan no directo, son cousas que pasan co idioma e sobre todo cando a coordinadora está en riba do escenario e non abaixo. Moitísimas gracias, Cristina. E agora facemos un pequeno paréntesis na entrega dos premios, de novo, porque, bueno, os premios aos cineastas, porque imos a proceder a entrega de premios aos asistentes. Non se emocionen, non van a ser para todos, non. Van a ser para as persoas que participaron nunha campaña, nun concurso, chamado Bueu ten un comercio de película, impulsado por Fecimo. O comercio de Bueu organizou unha campaña paralela ao festival co fin de apoiar este evento e tamén facerse visible amosando as súas mellores galas. Por iso organizaron un concurso no cal cada comercio colocou unha fotografía dunha famosa película ou algún elemento que daba pistas sobre o seu título. Así que os que acertaron 3 destes escaparates entrarán nun sorteo, do que imos proceder a desvelar os gañadores agora mesmo. E para iso pido á encantadora Ana que suba xunto coa urna que contén os boletos participantes ao escenario. Un aplauso para Ana, por favor. Ben, hai que dicir que os premios son 5 cheques compra para utilizar no comercio local asociado de Bueu. Son 4 de 50 euros e un de 100. Sacaremos agora 5 boletos gañadores e 5 suplentes. Diremos o nome dos 5 gañadores, non é preciso que a persoa estea presente, porque Fecimo contactará co gañador telefónicamente. De estar aquí, non fai falla que veñan correndo, non se me emocionen, poden comentalo con Ana a saída,
porque non queremos entorpecer moito a cerimonia. Así que, sen máis dilación, imos a comezar o sorteo. O que pasa é que necesitamos unha man inocente. Non, eu pensei en Severiano, pero Severiano ten os dedos moi longos e non me fío del. Así que... Voluntarios? Algún? Man inocente. Por aí hai alguén que ten a man levantada. Non me dio en medio, xusto, para que se levante todo o mundo ben. Un abrazo. Aos valentes hai que aplaudiros sempre, porque unha man levantada en todo un auditorio con 300 persoas. Moi ben. Ben, a nosa man inocente chamase Antía, vai facer extracción do primeiro boleto premiado cun bono de 50 euros. Aí está, ese é. Agora saca o suplente, por se acaso o primeiro fallase. Imos a verificalo, temos aquí a nosa notaria, a Ana. Todo correcto. Pois podemos decir o nome do primeiro gañador. Trátase de Fátima Diéguez Pais. Pasa algo? Perdíme algo? Non? Pois Fátima, noraboa. Seguimos co seguinte. Procedemos á verificación. Ai, que emoción. En este caso trátase de Verónica López Villar. Outro bono de 50 euros para ela. E quedan 3 máis. 2 dos cales serán de 50 euros e o derradeiro de 100 euros. Perfecto, pois trátase de Pedro do Campo Pousada. Proseguimos. Eu non os de moi nervioso porque, claro, como non votei, pois estou tranquilo, pero agora non penso facelo, Outro bono de 50 euros para Margarita Álvarez Álvarez e pasamos ao derradeiro. Grazas, Antía. É tamén correcto. Pois trátase de Juan José Estévez Pastén. Pois nada, un aplauso para os gañadores. Este leva un bono de 100 euros. Moitísimas grazas, Antía. Ana, douchos. Moitas grazas, Ana, un aplauso para ela. Moitas grazas a Pecimo. Grazas. E agora continuamos coa entrega de premios. Proseguimos cos próximos 3 premios técnicos. Estes serán os premios a mellor guión, actriz e dirección. Para a súa entrega, convida a subir ao escenario con forte aplauso a tamén membro do xurado nesta edición e gran actriz galega, Débora Bukusic. Por favor. Encántame que veña de rosa como a panteira do principio. Bueno. Está todo pensado. Sí. Imos entregar o premio a mellor guión. De acordo? Témolo por aí. Bueno, que saibades que a deliberación foi moi dura e que non aceptamos sobornos.
E o xurado do Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu 2015 outorgou o premio Mellor Guión a curtametraxe Dinola. Gracias de nuevo en nombre de Mariam Khachwani. Me cachis na mar, ya levalo eu, sí. O xurado do FIC Bueu 2015 deulle o premio a mellor actriz a actriz Julia Pointner de Alles wird gut. Sí. Ben, a verdade é que Julia Pointner non poido vir, así que creo que nos enviou un vídeo. Imos a velo. Hello, my name is Patrick. I'm the director of Everything Will Be Okay. This is Julia, and we got the notification that she won an award at the festival, and she wants to give now a small acceptance speech, and I'm just here for translation because her English is not that good. Also erstmal danke für den Preis. First of all, thank you all for the award. Ich finde es cool, dass ihr den Film mochtet. I'm really happy about you liking the film. Ich finde, dass es gar nicht so viel zu sagen gibt. I really don't know what to say. Also einfach danke nochmal. Well, just thank you and ja. Yeah, goodbye. Bye. Goodbye. Imos entregar agora o premio á mellor dirección. E decidimos darlle o premio a mellor dirección a curtametraxe The Chicken, de Una Guñac. Yeah, very happy on Una's behalf. She's not here tonight, but I think she also sent a little video. Una no pudo estar aquí esta noche, pero nos ha enviado un vídeo. Buenas noches a todos. Yo soy Una, soy la directora del cortometraje El Polo de Chicken. Quiero decirle muchísimas gracias por mi premio por la mejor regia. Estoy muy triste de no poder ser con vosotros esta noche en la linda Galicia. Otra vez muchas gracias por el premio, por el film. Espero que me guste. And I think you should probably be lucky I'm not there, otherwise I would be practicing my very rough Spanish the entire time. But in case any of this was incomprehensible, I am very, very honored and happy to receive the award, and utterly sorry for not being able to share the festival with you. I wish you a wonderful evening and many, many successful future editions of the festival. Buenas noches a todos y gracias ancora.
Moitísimas grazas a Débora, de novo, que anda por aí. Ata logo. E por fin chegamos á entrega dos 3 premios principais. Despois de desvelar cada un deles, proxectarase a respectiva curta para que todos poidamos disfrutala de novo, os que xa as viron durante esta semana e por primeira vez, os que van a mirar a hoxe. Comezamos coa entrega do segundo premio, para o cal convido a subir ao escenario ao representante da Deputación de Pontevedra, organismo patrocinador do evento, e no que leva a área de cultura, e tamén como membro da Corporación do Concello de Bueu, sendo concelleiro de Novas Tecnoloxías, recibimos cun aplauso a Xosé Leal. Bueno, boa noite a todos e a todas. Vamos a ver. E o segundo premio no Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu é para Dinola. Hola, buenas noches. Soy Tamar, la hermana de la directora de Dinola. Somos gemelas. Muchas gracias por el premio. Estamos muy contentas. Ahora mismo mi hermana está rodando su primer largometraje y desafortunadamente no puedo asistir al festival. Pero ella está muy agradecida al festival. También Mindia Esadze, fotógrafa, Keti Kalandadze, diseñadora de vestuario, ella está un poquito. Pueden asistir porque están rodando con mi hermano. Muchas gracias al equipo del festival, a los miembros del jurado, a todo el mundo. Buenas noches. Ben, penso que temos un vídeo da directora, así é, imos a verlo agora mesmo tamén. I'm Mariam Hachmani, director of Dinola. Thank you so much for your awards. We are very happy. Unfortunately, I can't attend at the festival because I'm in production of the feature film, but I'm very, very happy and thanks a lot. Ben, como prometido de débeda, imos agora pasar a contemplar as fermosísimas imaxes deste segundo premio do FIC Bueu 2015. Dinola, disfruten.
y sobre todo pues al público que ha abarrotado las salas estos días. Y que sigáis disfrutando de una bonita velada y del buen cine. Un abrazo a todos.
Moitísimas grazas, outra gran historia con grandes actores. E chegamos ao momento máis importante da noite. O momento máis importante da noite, no que se dará a coñecer ao gañador do Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu 2015. E para iso chamo ao escenario cun forte aplauso, como non, ao alcalde do Concello de Juncal. Bueno, a mí me corresponde sempre a parte máis difícil. Decir quen é o ganador, o que vai a recibir o primeiro premio. Non creo que sea moita sorpresa, esperemos que haxa unha coincidencia en todos os asistentes. O primeiro premio é para a curta Nashorn in Galop. Ya no sé qué más a decir. En vez de gracias, gracias. Y tenemos un vídeo de Eric y les agradezco mucho. Hi, my name is Eric Schmidt. I'm the director of Rhino Full Throttle, and I would like to say thank you for this wonderful prize that Sorry. Actually, I'm Eric Schmidt, and I would like to say thank you for this wonderful prize. And Noraboa a todos os galardonados, os premiados. Para mí, como alcalde do Concello, pois é todo un honor estar aquí nesta gala de clausura do FIC Bueu 2015. Quero, por suposto, tradarlle o meu recoñecemento, as miñas felicitacións ao director do festival, a Manuel Pena, a todo o seu equipo, ese fantástico equipo tamén que el dirixe, que está aquí con el. Que a verdade é que esta oitava edición que leva 8 anos facéndonos disfrutar e facéndonos soñar. Algo que non está ao alcance como xa empeza a recoñecerse tamén en persoas que participan de festivais como este en moitos lugares. A verdade é que é todo un placer ver como cada día durante unha semana este salón de actos, este salón, se enche nos 2 pases diarios e, por tanto, máis de 500 persoas viñeron cada día aquí durante esta semana e durante as edicións anteriores. Ese é o mellor recoñecemento que pode ter un festival, ese é o mellor recoñecemento tamén para un proxecto que pretende tamén servir como un portal do Concello a nivel internacional para que Bueu poida darse a coñecer no mundo. Esta oitava edición, que sí aporta xa algunha novedade, seguro que nos vai a decir cal é o camiño que debemos seguir no futuro para que este proxecto siga crecendo, mantendo os seus sinais de identidade, pero sí que habrá novedades importantes, interesantes nas seguintes edicións. Que sigades disfrutando da maxia do FIC Bueu. Moitas grazas. Moitas grazas. Pois nada, imos a pasar a ver agora mesmo o primeiro premio deste Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu 2015. Antes de comezar, teño que avisarlles, por favor, voulle pedirles un par de favores e darlles unha información importante, pero farei no final, despois do vídeo, para que se me queden sentados un ratiño, vale? Grazas. Pasamos a ver agora mesmo este rinoceronte ao galope. Disfruten desta preciosa película. Grazas. Volvemos de seguido.
Wände, Häuser, Straßen, Litfaßsäulen, Schilder, Ampeln, der Himmel.
1, 2, 3, 4. Sí, moitísimas grazas. Ben, a gala chegas ao seu final. Voulles pedir un dos pequenos favores que antes lles dixen. Por favor, permanezan 2 minutiños máis sentados nos seus asentos, porque quero darlle as grazas a todos e todas pola súa asistencia, tanto na gala como durante toda a semana. Aquí ven a información de interese. Lembrolles que a continuación haberá unha festa de clausura no Rosalinda, a cal están todos convidados, e para a cal poderán solicitar unha invitación na saída. Quietos, tranquilos. Quero pedir ese outro pequeno favor, porque imos facer unha pequena foto de familia. Queremos pedir aos premiados que se poñan aquí diante do escenario. O fotógrafo sacará a todo o público presente tamén. Así que o que se mova non sae mañán no periódico, xa o sabedes. Polo tanto, esperade un par de minutiños, por favor. Please, could all winners put in the first line to take a photo? Thank you. Thank you very much. Un aplauso para eles, home, que se levanten así con ánimo. Grazas. E mentras podemos amenizalo con un poquinho de música. Severiano, por favor, achegando a temporada outono-inverno, esas navidades, Mr. Lawrence. Graciñas, Severiano Lawrence. Teñade os guapos que ide salir na foto, Ben, con isto nada máis. Espero que disfrutaran da velada, que non se fixera todo demasiado largo ou aburrido. Pido disculpas, este humilde presentador poido ter algún erro, se les disgustou en algo. Esperamos vernos o próximo ano no PicWeu 2016. Grazas a todos, ata logo.